As asociacións Enriqueta Otero, Arelas, Asociación de Familias de Menores Trans de Galiza e a Asociación Lucense de Esclerosis Múltiple anuncien coa colaboración da Federación Galega de Atletismo e baixo control técnico do Comité Galego de Xuíces organizaron o sábado 21 de maio a primeira carreira Diversicorre Color Run xunto a Candaina Solidaria en prol da igualdade e a diversidade. Diversicorre, como denominaron a iniciativa, segue o exemplo da nada en Estados Unidos que aúna deporte e diversión. O único requisito para participar era levar unha camiseta de cor branca que se tinguiría de post de cores ao chegar á meta. Neste caso, cumpliría unha dobre función, a sociodeportiva e a reivindicativa de igualdade e de oportunidades respecto á diversidade. Celebrouse o día 21 polas rúas do centro histórico de Lugo. A partir das 6 da tarde e ata as 8 desarrolláronse varias actividades tanto para adultos como para menores. A saída da carreira de adultos sería a 6:15, 15 minutos antes da andaina para rematar cos pitufos e benxamíns. Ao final da carreira e a andaina para os que non podían disfrutar da carreira, realizouse unha foto finish na que cada participante lanzaría ao aire unha bolsa con post de cores como símbolo da diversidade humana. Despois da foto de grupo con post de cores, houve un sorteo de agasallos doados polas entidades colaboradoras e actuacións musicais e de bailes. A presidenta de Arelas, unha das organizacións convocantes, Cristina Palacios, sinalou que esta actividade ten como fin sensibilizar e naturalizar a toda a cidadanía da importancia de que cada persoa ha de atopar o seu lugar na sociedade. A recadación obtida polas inscripcións na carreira será destinada ás 3 organizacións que prepararon o acto que buscaba promocionar a igualdade, a prevención da violencia machista, a visibilización na loita polos dereitos das persoas transexuais e a diversidade funcional.